A DST comezou hoxe en Galicia unha campaña especial de control de visilancia do uso do cinto de seguridade e retención infantil. O 51% dos falecidos en turismos durante o ano 2023 non facían uso do cinto de seguridade. Estes datos son especialmente preocupantes xa que o seu uso reduce a metade o risco de falecemento en caso de accidente en un 77% en caso de emborcar o vehículo a capacidade de protección do cinto é igualmente efectiva respecto de todos os ocupantes, pasaxeiros que viaxen nos asentos dianteiros e tamén nos traseiros. Dende a DXT detectan que segue existindo unha falta de concienciación e que o objetivo de remedialo a delegación do goberno en Galicia informa de que a Dirección Xeral de Tráfico iniciará dende hoxe unha campaña especial de control e vixiancia sobre o uso de cinto de seguridade e retención infantil que se estenderá ata o próximo domingo da 7 de marzo. A campaña consistirá nun importante incremento dos controis coa utilización do máximo número de medios humanos e materiais disponibles. Así mesmo, sempre que se xa posible, tanto os de sinalización variable como as pantallas alfanuméricas dos vehículos da agrupación de tráfico da Guarda Civil advertirán os conductores de asistencia próxima de controis. Esta é unha campaña que tamén foi realizada o ano pasado e onde se controlaron 68.016 turismos en Galicia, dos cales 931 foron denunciados. En total, dos 76.755 vehículos controlados, autobuses, turismos, taxis e de mercancías, 1.096 resultaron infractores.